É Nadal, estamos en Nadal e nos queremos seguir o espírito de Nadal. Por eso vamos co primeiro sketch de Mariscadores con Eva Iglesias. Claro, non pode ser así sempre, coño. Paco, ti estás moi... Madre que lo parió, sempre queda atrás. Bueno, como vos contar a vos? Resulta que o meu marido e máis os seus compañeros, os mariscadores, plantáronlle lume outra vez ao presidente da cofradía. Bueno, ao coche. Plantáronlle lume ao coche do presidente da cofradía. Que vos parece? Son brutos como araos, coño, que dixen eu. Estamos en Navidad, nestas fechas, pois terán un pouco máis de compasión. Pois non. Xa estou listo, xa estou listo. Paco! Me deu tempo. Me deu tempo a cambiar o pantalón, que queres? Bueno, É directo, son as 11, as 10 e 2 minutos da noite, que queres? Hostia, para ti é moi fácil, é moi bonita a vida. Para min é fácil. Que pasou? Que te... Volvestes a prenderlle lume ao coche do presidente? Como arden un Suzuki Vitara, Eso arde, que dá gusto veros arder. É un coche que non anda moito, pero arde precioso. E hai máis no concesionario que comprou outro coche que non pasou nada. Non pasou nada, pero plantaste lume con el dentro, Paco. É que a gracia tamén é esa, sabes? Velo a él dentro, abrídeme, cabrón. Sí. Como É arde? que fixaste desde Se non ten humor, pechamos. Pero como vai ter humor se despois tiraste de seu coche ao mar con el dentro? Sí. Ai, vai comer a chapa pinturosa ali tretol. Que non atopábamos o extintor e dixo Paco da Horta, tirade ao mar, que aí apagou. E ao caer ao mar apagouse, Mira que sodes malos, Sí, moi ben. Sodes malos, No, malos no. Malos. Malos no, porque fixemos unha cousa. Antes de tiralo ao mar, puñémoslle a baliza encima, E entonces, como a baliza leva xeolocalización, ese coche vai aparecer en Portugal, pero vai aparecer. Mira, Paco, de verdad, razonar contigo é como razonar con a parede. Igual. Veña, falando de paredes, teu fillo, porque móvese menos que unha parede. Na cama. Está na cama. Ás 3 da tarde, nin estudia, nin traballa. Desta hora xa se romperon 5 matrimonios en la Isla de las Tentaciones. E él aínda dormindo. Frena e para o carro, Non me vale. No, vaiche valer. O neno está de vacacións. Está de vacacións, de vacacións está todo o ano. Bueno. De vacacións está todo o ano. Agora, ya sei ben, Vai moi, hoxe vai moi. Paco, teñamos a festa en paz, Non a armes hoxe, por Dios, cho pido. Parece que la princesa durmió con los enanitos hoy. Buenos días, princesa. ¡Jo, jo, jo! ¡Ho, ho, ho! No, jo, jo, jo. ¡Ho, ho, ho! ¡Ho, ho, ho! Ahora sí. ¡Ho, ho, ho! Y todos cubiertos da mesa Antonia porque llevo igual lle clavo un cuchillo. Quieto, Paco, estate quieto. Dios mío, querido. Es sonrisa de Papá Noel. ¿Cómo?
Que é a sonrisa de Papá Noel? A sonrisa. Sí. E logo que che pasa? Estou contagiado polo espírito navideño. Estás contagiado polo espírito de Paquirrín. É polo que estás contando. Non faz nada en todo o día. Josiño, coito, Papá Noel xa pasou. Papá Noel veu en Oye, Navidad. É Nadal, ven a noite boa, Nadal, xa pasou, xa non hai Papá Noel. Entonces non queredes o regalo? Pero trouxastenos un regalo. Sí. Bueno, tamén, acórdate, que o ano pasado dixo, deixemos un regalo na mesa e cajara encima Bueno. da mesa. Tédelo debaixo do prato. No. Non pode ser. Josiño. Un viaxe a Punta Cana. Vámonos a Punta Cana, os dous xuntos. Como os dous. Millor imposible. A mellor era que ti que foras a Punta Cana e eu a Cancún. Ti tamén vas a Punta Cana. Bicho. Santiago, Madrid. Madrid, Barcelona. Barcelona, Londres. Londres, México. México, Buenos Aires, Punta Cana. Directo, é directo. Pero isto vale moitos cartos. Madre de Dios, en estas fechas. E de onde sacache tantos cartos para comprarnos uns billetes a Punta Cana? Roubeinos. Xa parecía a min que iba a mirar a cousa. Bueno, que pasa? É que nada che vale, pois o rapaz tuvo iniciativa. Ai, si, para roubar hai que ter iniciativa. Home. É verdad que non che van vir a casa. Non Para vai roubar, ir, tens non. que ir tú fora. Túvose que levantar e todo. Sí, E onde sí. roubaches, Josiño? Nun banco. Se o roubou nun banco, que un rouba un ladrón, buena sombra le cobija. No. Non o roubei nun banco. Non roubaste nun banco, bueno, onde roubaste? Caixa de forros, o que fora. Nun estanco. Ah, no estanco. No estanco era boa, porque din que fumar mata ojo por ojo. Pulmón por pulmón. Pulmón por Una por pulmón. outra. Perfecto. No, roubeino nunha tenda de caretas. Non vai ser bon, o que vai a continuación non vai ser bon, xe che dixo eu, pero bueno, vamos preguntar. Nunha tienda de caretas, que poñía a tienda? Tiña un cartel grande que poñía Cáritas. Estarme dicindo que lle roubacha a Cáritas. Sí. Que lle roubacha a unha ONG. Sí. Tranquilo, Paco. Tranquilo. A unha organización que axuda aos pobres. Roubacha a unha organización que colle os cartos para darlles aos pobres. Paco, non te encendas. Enhorabuena, chapo. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Hombre. Que estás dando a cabeza? Si era para os pobres, máis pobres que non, estamos comendo lechuga con pan, me cago en la... Está ben feito, entiendes? E aparte, oye, rouboulle a Cáritas, entendes? Non lle roubou a cártel de Medellín, non creo que busquen venganza, que veñan ali a por nós, que se yo, onde van esto? Hola, Hola, bo día. Que tal? antes de nada aquí somos musulmanes todos, digo, para que non haxa... Aí non que acabouse no seu cuscús. Que pasou, Que padre? pasou, padre? Son o pai Raúl, e son o que leva Cáritas aquí. Sí.
Pero aparte está preparado para ir a first dates, que leva os pendientes. É que é de Cáritas? Sí. É que nós xa demos, verdad? Xa demos a Cáritas e nós xa non podemos dar nada hasta o mes que ven porque... Pois eu non lembro que me deran nada. Eso a mellor é que está perdendo a memoria, como as noces. Creo que as noces son moi boas para a memoria. Hala. Veño porque nos roubaron en Cáritas. Pois se vos roubaron, ainda vos vou dar menos, porque se non teñen ustedes un sistema de seguridade, como comprenderá, non lles vou dar, arriesgándome a que lles robe. Que contraten Seguritas Direct. Que? Que contraten Seguritas Direct. Contraten? Seguritas Direct. Seguritas con Cáritas. Cáritas Direct. Cáritas Direct. Nada, se non se lle ofrece nada máis, temos que acabar de comer, que temos que orar para a Meca ahora pola tarde. Non. Non veño por donacións. Veño porque nesta casa penso que sabedes do roubo. Aí non. Quen sabe do roubo? Hasta lunes. Ven acá ti. Por qué? Por qué, Meca? Por qué? Porque se sabe, está acusar sin pruebas a unha persona. Vienes a mi casa. Por que señalas a... Tú tamén, Judas. Por que señalas? O seu fillo. El que esté libre de pecado, que tire la primera piedra. No, pero aí no, E que pruebas ten usted? En que se basa usted para acusar ao meu É que fillo? acusar sin pruebas é moi feo, É que no lugar do roubo, o seu fillo deixou o seu DNI. Eres tonto perdido. Padre, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar. Tomad y bebed todos de él, que no hay más vasos. ¿Qué quieres? Padre, perdona lo que no sabe lo que hace. Estamos dispostos a facer a vista gorda se nos devolvedes todos os cartos. Imposible. Gasteinos. Pero bueno, pasa unha cousa. Gastounos nunha boa obra. E eso o mellor tamén, entendes? O mellor así non ten que devolvelos porque gastounos nunha boa acción. Non vale eso. Unha boa acción, pero que boa acción? Hombre, comprou unos a nós a seus pais uns billetes a Punta Cana. Isto é eso. Punta Cana. Punta Cana. Váleme ben. Teño que facer boas accións en Punta Cana. Moitas gracias. Non se rouba! Que teñades boas festas. Bueno, vamos ver o Belén de Begonte. Listo, estamos por ali. Listo. Aquí está se ven tamén. Tampouco Punta Cana. Para cama. No marcho para a cama, marcho para Cana. Para Cana. Punta Cana. ¡Feliz ano!